Moi boas tardes a todas e a todos e benvidos ao 8º encontro de Xacobeo Peregrinas. Grazas a esta acción da Xunta de Galicia posta en marcha por a Consellería de Emprego e Igualdade e a Axencia de Turismo de Galicia, coñecemos a mulleres referentes, a mulleres maravillosas. Cada encontro coñecemos a unha nova. Todas elas destacan por diferentes disciplinas profesionais. Son uns encontros únicos por todo o que os envolve. Un lugar especial, unha ruta única, e, como non, polas nosas combinadas. A través destes espazos, cada encontro nun sitio diferente, coñecemos os distintos camiños hacia Santiago de Compostela. E se hai un camiño diferente a todos, é no que nos atopamos hoxe. Este camiño onde nos atopamos non remata en Santiago de Compostela, senón que ten o comezo en Santiago. Seguramente que moitos de vos xa sabedes de que camiño estou a falar. Pois sí, é o camiño de Muxía e de Fisterra. Esta ruta xacobea que ten orixe na cidade de Santiago e como meta ten o Cabo de Fisterra e o santuario Virxe da Barca de Muxía, é o reflexo máis bien dese grito histórico, ese berro do peregrino que se gritaba Ultreia, que significaba imos máis alá, e o que lle respondían et suseia, que quería decir imos máis arriba, pois precisamente ese punto máis aló é o que queren chegar moitos peregrinos despois de coñecer e chegar a Santiago de Compostela. Queren coñecer ese famoso fin do mundo, cando o sol morre no océano. Non é unha tarefa nada sinxela, sin dúbida, porque son exactamente 89 kilómetros ata Fisterra e 87 kilómetros ata Muxía. 4 ou 5 días máis de peregrinaxe, pero verdadeiramente paga a pena facelo e ver ese solpor maravilloso e coñecer este maravilloso concello de Muxía, que se integra dentro da comarca de Fisterra. Ten enclaves maravillosos e fantásticos como é o Santuario de Virxe da Barca, o Cabo Touriñán, os atardeceres, esas praias, e, bueno, e como non, tamén o sitio onde estamos hoxe, que é o Parador Costa da Morte, un lugar privilexiado que todos aqueles que tedes a sorte, nos que estamos aquí, unhas vistas increíbles. E a verdade que é un emprazamento perfecto para levar a cabo este 8º encontro de Xacobeo Peregrinas. Pero antes de coñecer as nosas convidadas, imos ter unha charla previa con dúas mulleres que están á cabeza desta acción. Elas son a Conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, moi boa tarde, e a Directora de Turismo de Galicia, Nava Castro. Bueno, estades fantásticamente tamén acompañadas por unha das nosas convidadas, ela é Inma, que é a cofundadora de I Want to Travel, que é unha web de viaxe, que falaremos contigo tamén nun sintes, Ima Gregorio. Comezamos, María Jesús Lorenzana, que é un placer volverte a ter aquí connosco. Agora falaremos do noso camiño. E a vista das diversas iniciativas que tedes en marcha como programa Camiño Emprendedor, gustaríame preguntarlle que bondades aporta o Camiño de Santiago para facer del un punto de encontro e de intercambio de experiencias que enriquezan os seus participantes. Moi ben, pois moi boa tarde, encantada unha vez máis de estar aquí no Camiño de Santiago, esta vez neste sitio magnífico que non o coñecía, ademais teño que dicir o Parador, maravilloso, maravillosas as vistas e maravillosa a Costa da Morte, nos está permitindo, penso que a directora e a min, pois coñecer pequenos trozos do camiño a través deste programa. Efectivamente, o camiño penso que é, xa o dicíamos, non? Creo que na primeira edición a ruta máis igualitaria que temos en Europa, a máis multicultural, e ten 1000 valores, moitos deles pois moi aproveitables dende a perspectiva do emprego e dende a perspectiva da igualdade. Ten valores persoais de superación, de esforzo, de búsqueda dun mesmo, e ten valores colectivos, ten valores relativos pois á cooperación, a colaboración, o intercambio de ideas, a solidaridade. E todo isto sí se pode aproveitar, penso que o estamos facendo nalgúns dos programas que ti mencionabas. Estamos utilizando de algún xeito en programas relativos ao emprendemento en feminino, como é o programa EMEGA, en programas que se relacionan cos autónomos ou co emprendemento tamén xuvenil, para utilizar determinadas rutas do Camiño de Santiago para facer programas de mentoring, de intercambio de experiencias entre os distintos profesionais, entre os distintos emprendedores, de xeito que o Camiño permite, a través dese paso a paso que supoñe pois as rutas que fan nos distintos programas, culminar pois esas actuacións onde efectivamente existe un titor,
que de algún xeito pois vai encamiñando as conversas e as reflexións, as experiencias dos distintos profesionais e deste xeito pois de alguna maneira tamén todos os que están nunha mesma situación, ben porque son autónomos, ben porque teñen formado cooperativas, ben porque son mulleres emprendedoras que están levando adiante un proxecto empresarial con outras mulleres, poden compartir os problemas, compartir tamén os éxitos e compartir, en definitiva, cuestións que poden aportar de cara á súa trayectoria profesional e o avance destas empresas. Pensamos que é moi importante non solamente, por suposto, apoiar a nova creación de empresas, as novas altas de autónomos, senón que estas empresas se consoliden. De nada nos serve pois que haxa moito emprendemento na nosa comunidade autónoma se esas empresas pouco a pouco non se van consolidando e van xerando pois novas inercias, van xerando novo emprego e precisamente estes programas pois tratan diso, de consolidar a través de programas de titorización, de mentoring e con ese fío conductor que é o Camiño de Santiago a todos estes emprendedores que temos que recordar que o 97% do noso tecido productivo son microempresas, é dicir, autónomos ou empresas de menos de 10 traballadores que necesitan moito apoio para sair adiante e máis neste momento crucial como é o da pandemia onde pois todos nos temos que reinventar, non? En certa medida. Sin dúbida, a verdade é que sí. Bueno, por outra banda, e como de mencionar precisamente, o foco é a aposta do Goberno galego pola formación para mellorar a cualificación profesional e a empregabilidade. Poderíanos explicar en que consiste a recén anunciada Axenda Galega de Capacidade para o Emprego e tamén se terás en conta nesta iniciativa o sector turístico ou do comercio que está tan presente no Camiño de Santiago? Pois outra, ou quizáis outro dos focos principais paralelo, digamos, a esa consolidación dos negocios que existen, das empresas que existen que teñen de algún xeito que sobrevivir a esta época tan difícil para todos, está o encauzar a formación dos nosos traballadores cara aos empregos e as necesidades que teñen as empresas. É dicir, temos que ser capaces dende o Goberno de falar coas empresas, de saber as necesidades que teñen as empresas e, polo tanto, de encauzar o emprego, de encauzar as persoas que están desocupadas cara á formación, nas cualificacións, nas competencias que as empresas están demandando. Entón, esa axenda galega das cualificacións non é máis que un pacto entre todo o tecido productivo, entre todas as asociacións de autónomos, os clústers, as confederacións de empresarios e o propio goberno no sentido de falar, saber exactamente que empregos agora mesmo eles poden ofertar, que cualificacións necesitan para os traballadores que vayan cara a eses empregos, para que a administración sexamos quen, por unha banda, de orientar a formación para o emprego cara a eses empregos e, a súa vez, tamén de orientar os traballadores cara a eses empregos. Se trata, de alguna maneira, de facer un diálogo social amplo, de que en Galicia realmente seremos a primeira comunidade autónoma que leve a cabo esta axenda de capacidades, que é un formato europeo inventado por Europa, pero que aínda non se trasladou á práctica en España, e seremos o 9 de novembro, que comeza este ITER, non? Ou este pacto polas capacidades en Galicia, na cidade da Coruña, pois a primeira comunidade autónoma que vai traballar neste sentido. É claro que vai estar presente o comercio, é claro que vai estar presente o turismo, o modus de traballo que vai ter esta xenda é a través de mesas sectoriais, onde representantes de cada un dos sectores, dende logo un papel moi importante, o ten que ter o turismo e o ten que ter o comercio. Van falar sobre o que estamos dicindo, é dicir, que cualificacións profesionais necesitan, que tecnoloxías específicas precisan os traballadores para que nos podamos reformar de algún xeito a formación para o emprego e facer unha formación para o emprego flexible, unha formación rápida, áxil, que se xa capaz de valga a redundancia, formar o desempregado e tamén as persoas ocupadas, reciclalo, cualificalo,
dun xeito útil para a empresa, porque cando o traballador sea útil para a empresa, a empregabilidade de xeito natural vai aumentar, non? Entón, isto un pouco vai ser un traballo que se irá facendo pouco a pouco, como digo, por sectores, comenzando polos sectores que agora mesmo teñen máis oferta de traballo e, por suposto, o sector turístico en Galicia é un sector prioritario para o Goberno e para a Consellería, porque estamos nun momento, penso que unha oportunidade moi grande para Galicia con ese Xacobeo prorrogado, onde temos que aproveitalo e que facer unha virtude de todos os puntos de vista para que a economía e o emprego, polo tanto, en Galicia utilice esa oportunidade, como digo, que é o Xacobeo. Pois estaremos pendentes dese 9 de novembro, non? Efectivamente. Por esa Axenda Galega de Capacidade. Moitísimas grazas. Tamén, se falamos de viaxes e tamén un pouco de turismo, Ima, pois podemos falar contigo, non? Empezaste a viaxar dende moi nova, converteuse no teu modo de vivir. Viaxache por todo o mundo, grazas a esa veteranía no sector turístico, escribes artigos de viaxes en diferentes plataformas digitais e no teu blog, A World to Travel. Pero tamén intentas concienciar os teus lectores sobre o turismo responsable. Eu vouche a preguntar se crees que o Camiño de Santiago é un bo exemplo deste modelo de turismo. Bueno, moitas gracias en principio por invitarme a estar aquí hoxe convosco, é un placer. Eu penso que sí, que é un exemplo maravilloso de turismo sostible e responsable, e son máis de 800 anos non os que dan pois eso, o testigo non desto. Se ha sido capaz de manterse dende a Idade Media, vale, é por unha serie de valores que se manteñen e debemos preservar, vale, para que para que as xeracións futuras podan seguir disfrutando non deste patrimonio cultural que herdamos. Pero vai máis alá non da huella de carbono, da pegada de carbono reducida, que, por suposto, é mínima, non? Cando falamos de que chegamos a pé, en bici, a cabalo, incluso en silla de rodas, ás veces se os camiños son accesibles, ou en vela, non? Va máis alá. Como falaba a nosa compañeira, por exemplo, trátase de un turismo non que non solamente está desestacionalizado no tempo, porque é un goteo constante non ao longo de todo o ano, senón tamén no territorio, está espallado e dá non de vivir exclusivamente, pero sí, bueno, en moitos casos, non? Pero sí que é verdad que achega, non? Esta cultura, bueno, pois, os beneficios, non? De ter no noso territorio a moitísimas poboacións, non? E son, se non me lembro mal, 10 camiños, quizáis, os que chegan a Santiago, bueno, espallados eso por todo o noso territorio. E por outro lado tamén, que ela comentaba, a verdade é que é un camiño moi democrático, no senso de que é accesible, non pon barreiras de entrada de tipo económico como outros tipos de turismo pode ter. Entón, eu considero que a sostenibilidade non é todo o conxunto non de cousas, non solamente, vale, vamos a reducir a pegada non de carbono e todo isto pois para limitar o quencemento global e tal, senón ver un pouco máis o dibuixo grande, non como din os estranxeiros, tal. Entón, sí que considero que é un magnífico exemplo de turismo sostible. Pois mira, outra razón máis para facer o camiño, que eu sempre estou animando a todo o mundo que o faga, porque para min, bueno, son unha namorada do Camiño de Santiago, como ben dís, pois mira, outra razón. Pois Nava, directora de Turismo de Galicia, o primeiro que che quero dar é dicirche parabéns por eses últimos datos turísticos que son excelentes. Despois da pandemia podemos sinalar que o turismo logra recuperarse e, ademais, supera os datos do ano 2019. Que lectura fan dentro do seu departamento? Bueno, a lectura moi positiva, eso por suposto, pero se me permite, antes de contestar, pois saudar ao alcalde e a concelleira, moitísimas grazas, así como todos os compañeiros que están aquí querendo, xa que estamos casi na apertura desta pandemia, non? Pois nos están a acompañar, que iso sería pois o ideal para nestes futuros Xacobeo Peregrinas contar tamén con a xente que nos este a escoitar, ademais dos que nos siguen por streaming, non? Por suposto, agradecer a conselleira sempre a súa presencia, porque creemos que con esta
camiño itinerante Xacobeo Peregrinas, pois sí que descubrimos eses perfis de mulleres que son dignas de estar presentes e de escoitar. Por suposto, estamos encantados, pero además de encantados es que o igual que a pandemia nos sorprendeu, pois estes datos exactamente igual. Non tiñamos esas expectativas, estábamos bastante prudentes, de feito, bueno, xa superamos o dato do 19. Iso quere decir que as cifras son moi boas. E xa contando dunha maneira xenérica, non? O dato global foi de, pois, só en xullo e agosto, 1,5 millón de viaxeiros, de turistas, que fixeron casi 4 millóns de pernotacións. Estamos aquí pois, neste parador, no? Que é tamén un exemplo de ocupación. Estaba a falar o director, que moitísimas gracias por acollernos aquí na súa casa, non? Pero un 95% en outubro, que normalmente cando empeza a tempada a entrar na baixa, non? E non se mantén. E de feito, pois tamén os peregrinos están aí moi presentes, están a chegar casi todos os días, case 1.000 peregrinos e peregrinas ata pois Santiago de Compostela, pero despois están os outros que, como ben sabe o alcalde, que se animan a chegar aquí andando a Fisterra ou a Muxía, pero tamén con esa tradición, ademais de darlle pois unha aperta que agora non se pode dar, non, pero unha aperta ao apóstolo, pois aquí sí que hai moitísima tradición de o que se facía antiguamente, como nos recordaba pois a nosa compañeira, non, de quemar as roupas arriba na catedral, pois isto xa mudou, veñen a facer aquí pois o ritual que pois algo sinceramente totalmente distinto, moi atractivo, pero a máis que iso, bueno, pois tamén estamos na Costa da Morte, que eu pois tamén gustaríame dicir que a Costa da Morte nos recorda pois a esa morte do sol, onde aquí os solpores son únicos, exclusivos, impresionantes, e por eso eu creo que, vamos, aquí non a cifra do 95% eu creo que non sorprende. Aquí, vamos, é normal que esteamos a un 95%. É que estamos nun enclave privilexiado. Privilexiado, vamos, aquí te despistas. Eu, bueno, porque a conselleira ten cousas moi interesantes que dicir, non? Pero xa vexo reflexada a paisaxe ali neses cristais. Nos estaba vendo que ti de vez en cuando xirabaste para ver o mar, que é unha maravilla, verdad que é digno de visitar. Unha maravilla. De visitar. Bueno, despois deste ano tamén para o turismo galego, que esperamos para este ano 2022, este anos santos 2022, que esperamos? Superaremos esas cifras deste ano? Pois sí, pechábamos o ano 2019 con casi 360.000 peregrinos e peregrinas, non? Este ano levamos xa 160.000, ou seja, que vamos a pechar o ano con 200.000, non? Pero son aqueles peregrinos, aquelas peregrinas que se achegan e retiran a Compostela. Non todo o mundo vai a retirar a Compostela, por exemplo. Aquí en Muxía non temos esa capacidade de contabilización, porque efectivamente veñen dende Santiago ata Muxía. Por iso, esas cifras non están contabilizadas, pero sí que sabemos coa muxiana e a Fisterra que hai sobre uns 50.000 peregrinos e peregrinas que se chegan aquí. Que quero dicir con isto? Que se contamos que cando se aperturou a posibilidade de ir polo camiño, que foi en xuño, tarde, non? E xa estamos con esa cifra que vamos a pechar o ano de 200.000, como mínimo xa o ano que ven, que está aperturado de mañán, pois 400.000 como mínimo van a vir, non? Que ocorre? Que temos que estar preparados, temos que darlle a oferta suficiente, non podemos morrer de éxito e temos que estar moi pendentes do que nos están a demandar. Pois estaremos aí moi pendientes de todos esos, tanto peregrinos como turistas que chegan a Galicia e nos, como sempre, cos brazos abertos para acollelos aquí na nosa terra. Moitísimas grazas ás dúas, como sempre, conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, un placer. Inma, ti non te marches, quedas conmigo á espera do resto das convidadas e mentres podemos disfrutar deste maravilloso camiño con este vídeo que vamos a ver a continuación. Y quizás
en canto poidas. Camiña a Galicia. Pois xa estamos de volta, neste caso xa con estas tres mulleres, as nosas convidadas de hoxe, que son tres mulleres loitadoras, mulleres referentes, mulleres que se fixeron a si mesmas e mulleres que estamos desexando coñecer e saber máis acerca delas. Vamos a empezar por ti, Gloria. Cando queira, boas tardes. Moi boas tardes. Está connosco, aquí a miña esquerda, Gloria Lijó. É unha muller pioneira na pesca de altura e nadadora. Comezou a traballar dende moi pequena no campo e foi máis tarde ás fábricas de peixe para poder sacar adiante a súa familia. Con 27 anos tomou a firme decisión, xunto co seu marido, de embarcar nun petroleiro norugués que estivo 12 anos traballando como camareira. Con 38 anos compraron 2 barcos e converteuse en armadora. 5 meses despois tiveron a mala sorte de que esos barcos naufragaron, se afundiron. Este incidente fixo que con 47 anos se enrolase na pesca de altura sen saber nadar. Despois de varios anos desenvolvendo esta profesión, decide deixar a mar para cuidar a súa familia. Pero ese vínculo coa auga fíxolle asistir a clases de natación e comenzar a competir como nadadora. Foi varias veces, atención, campeona de Galicia, de España e ademais de competir nun campeonato do mundo. Unha muller cunha vida tan intensa, a verdade, que non chegaría o día inteiro para saber e coñecer dela. Que ben o explicas. Moitísimas grazas, é un auténtico placer, Gracias Gloria. a vos por invitarnos. Moitísimas grazas. Falamos agora porque, bueno, Gloria tenos moitísimas cousas que contar. Pois a seguinte convidada, Susana Ladra, filla de pais informáticos, cando estaba no colexio e enseñaron a programar e dende ese momento subo que sería a súa profesión. Enxeñeira e doutora en informática pola Universidade de Coruña. É licenciada en matemáticas pola UNED. É directora do Campus Innova da Universidade da Coruña, ademais de profesora na Facultade de Informática e investigadora do CITIC. É membro do Laboratorio de Base de Datos onde desenvolve a maior parte da súa investigación. Pasou varios meses no CSIC, na Universidade de Chile, na Universidade de Helsinki, etc. Foi coordinadora de diferentes proxectos europeos e nacionais. Pola súa carreira foi galardonada con premios como a MSCA 2018 pola presidencia austríaca do Consello da Unión Europea, premio Ada Byron e premio a mellor tesi doctoral no campo da recuperación da información. Un amante da súa profesión que loita por romper con estereotipos. Aí o deixo. Un placer. Moitas grazas, Susana. Bueno, e a Inma xa conocíamos ao principio, pero sabremos un poquinho máis acerca dela. Redactora e editora digital e cofundadora do blog de viaxes A World Travel, comezou a súa andadura de viaxeira dende moi nova. Foi probar a experiencia e non houbo marcha atrás. A día de hoxe leva percorrido 62 países. Os seus primeiros traballos fixeron a viaxar por todo o mundo e traballar para grandes empresas do sector. No ano 2012 crea o blog de viaxes A World to Travel, o que se adica a tempo completo compaxinando co seu traballo como redactora escribindo artigos de viaxe, gastronomía, sostenibilidade en blogs corporativos e en medios de comunicación online como Ryanair, Panasonic, Renfe, etc. Ten casi 20.000 seguidores en redes sociais e milleiros de visitas no seu blog. É unha entusiasta do turismo sostible, viaxeira, empedernida, nómada digital, enamorada da aprendizaxe continua. Grazas tamén, Inma, un placer. Bueno, grazas ás tres menudas mulleres que temos hoxe, a verdade, que é un placer facer este camiño as 4 xuntas. E comenzamos con esta charla. Eu permitideme que vou a empezar xa contigo, Gloria, porque a verdade é que non sei por onde empezar. Porque, bueno, é o fiel exemplo desta frase que nada é imposible. Todo que te propuxeche na vida... Hai cousas imposibles, eu tiña que ser como estas dúas. E vamos a ver, son unha parviola. Bueno, parviola nada. Unha muller que non foi á escola. Non. Que teu pai enseñouche a escribir e a ler. Sí, verdad. Desde a cama. Dende a cama. Eu de rodillas no chan da casa e ele enseñoume a ler e escribir. Pero despois tiveche todo o valor de con 27 anos decir, pois me vou a un petroleiro a traballar de camareira sin saber nadar, sin saber inglés. Nada. E como foi iso? Contanos esa experiencia. Mira, vouche contar solamente unha anécdota para que vos deades de conta, ti e todos. Eu
fixen 7 horas de parada de avión, porque iba a coller o barco, a Persia, en Alemania. Eu morría ca fame, sabes? E vin pasar un polo, un camarero con un polo, e eu pedinlle o polo ao camarero, pero non me entendeu. Dixen, Dios mío, que fame que teño eu, como vou a facer para que este home me traia o polo? Pois eu púxeme de pé, cantín como os galos, kikiriki, e trouxeme o polo, e non me cobraron. Porque claro, Con eso dixoche todo. porque claro, unha das condicións de quedarse nese barco, cando empezaste a traballar, tiñas 3 meses de proba. Sí. Que se non aprendías a falar, a comunicarte coa xente, Sí. non podías seguir traballando. Correcto. O sea, que claro, tiña que facerse entender se Entender como que fose como fose. Sí. Bueno, como foi a túa vida? A miña vida foi moi bonita. A ver, teño moitos altos e baixos na miña vida, pero de todos aprendín. Dos máis profundos, dos do medio e dos máis altos. Os máis altos fixarme baixar ao medio e os do medio fixarme baixar aos profundos. Todos me enseñaron. A miña vida foi unha poesía así, porque, sabes, empecé sin saber nada, ni ler ni escribir. Fun á escuela, cando cunha meniña no brazo de 3 anos, iba a coidar 2 gemelos ca miña filla no brazo. Unha escuela de noite de analfabeto, para saber colocar as cuentas de sumar e restar de decimales, e para saber dividir, e sacar os estudos primarios, saquinos, iso xa foi o máis feliz da miña vida. Pois mira, iso xa é, vamos, un premio. A verdade é que Sí, é sorprendente falar con ela. A verdade, Gloria, é unha auténtica pasada. E Susana, ti, filla de pais informáticos. Matemáticos. Matemáticos, Matemáticos. pois eu tiña como Matemáticos. informáticos. Bueno, matemáticos. Bueno, e ti xa tiñas clara que ibas a ir por unha carreira de ciencias, segurísimo, non? O sea, é algo que xa tiñas desde pequena aí grabado. Sí, eu, a fogo. eu de pequena sempre quería ser matemática, claro, con pais matemáticos, pois é o que choque, é o que toca. Ademais, teño a sorte, efectivamente, dese ambiente que, ao final, é privilexiado, porque eu recordo ir de pequena con meu pai á facultade de matemáticas e cos amigos, colegas do meu pai que me explicaban os números negativos, esas cousas. Entón, sí que é verdade que vivín neste ambiente de fomento das disciplinas científicas, que sempre se diga agora que hai moitas rapazas que a mellor non seguen estas disciplinas porque pensan que son máis, bueno, os homes pois teñen máis capacidade, pois eu éramos 3 hermanas, sempre confiaron en nós para todo este tipo de ciencia, de habilidades, entón, bueno, eu estaba convencida en que ia a ser matemática. Ao final, efectivamente, no colexio, no instituto, nunha asignatura ensinaronme a programar e aí abrín os ollos porque era moi creativo, como resolver retos, entón foi o que ao final decantou que eu fixese informática a iso, e que a Facultade de Informática estaba non na miña cidade, que eu son de Santiago, senón que tiña que ir a Coruña, entón eso tamén acabou da casa. Efectivamente, eu tiña que vivir a vida universitaria fora da casa. E na túa promoción había moitas mulleres estudiando enxeñería informática? Bueno, máis que agora. Non moitas, un 30-35% de mulleres, pero que agora é para botar as mans á cabeza. Entran un 12% de rapazas na carreira. Imos cara atrás. Jolín, pois iso hai que poñerse mans á obra. Bueno, xa estades, despois xa nos falaredes, non? Estamos. Estades aí niso. E Ima, ti comezas, como decía ao principio, a viaxar soa, moi noviña, non? Con que anos fixeches a primeira viaxe ti soa? Con 16 anos. 16 anos. Pero é que eu tive moita sorte. Eu considero-me unha privilexiada. A miña familia sempre, bueno, nos fixo viaxar, non, desde pequeniños. Non lonxe, non te creas que íbamos ao estranxeiro, ni moito menos, pero, bueno, pequenas escapadas, non, que te despertaban esa curiosidade. Entón, pois, por un lado, eso, deronme alas para volar, pero tamén raíces para voltar, non? Considérome eso, unha auténtica privilexiada, e xa de moi noviña, pois claro, arranquei, non? Non, pero claro, preguntaba a ela, si tiña xa claro dende moi pequena que quería ser, etcétera, pero é que o que avanzou a tecnoloxía, porque ti cando eras pequena non existía adicarse a escribir en internet blogs de viaxe. Obviamente. Como evolucionou a tecnoloxía? Porque os rapaces de agora sí que poden decir, ai, pois mira, quero facer isto, ser youtuber, ou... E boto en falta tamén aqueles tempos en que non había nin móviles, nin internet, nin toda esta gaita. Pero, bueno, as cousas son como son e hai que vivir acorde, non, cos tempos. Eso está claro. Sí, porque ao fin ao cabo, traballar, por exemplo, no teu gremio, non? Eres un pouco esclavo,
de estar todo o tempo, non perderte nada. Pois mira, viñamos agora de camiño por aquí, eu iba diante dela no coche, parouse nun momento porque tiña que facer unha foto que posiblemente colgará no seu blog, non? Quizáis. Claro, está todo, o sea, todo o tempo estás traballando, digamos. Bueno, hai viaxes de traballo e viaxes de placer tamén. A veces é necesario, non, desconectar un poquichiño e tamén vivir, porque senón, se estás todo o tempo conectada, non aprecias a experiencia, non te emerxes no lugar e tal, pero De onde sí. estás? Gloria, quería falar contigo, porque falábamos iso que moi noviña, con 27 anos, vas a traballar po petroleiro, había algunha muller, Sí, pero tampouco creo que hubiese moitas, había moito mariñeiro, moito home, empezaste a traballar en profesións rodeada de homes e profesións que son maioritariamente homes os que levan a voz cantante, e ti chegache ali e dixeche, aquí estou eu. home, claro. Como Non me quedou máis remedio. Como viviche o feito de ser muller, traballar, por exemplo, pois no mar? Eu luchei moito para poder ir ao mar, principalmente en barcos de pesca, porque a min, eu fui unha escuela para sacar a libreta como todo o mundo. Foi moi peculiar a forma que eu fixen o de natación, porque non sabía nadar, pero tuve unha suerte que bailaba nun coro galego e rompín un tobillo. Como estaba enllesada hasta a rodilla, tocaron os exámenes na playa de Coroso de Ribeira. E dixen, bueno, este é miño, ou saco ou mándanme para casa. Fui sacar o examen e dixen, mira, eu non podo nadar, me dixeron os médicos que non sacar o yeso. Ou mo dan, ou a ver, como facemos? Eu toda seria, claro, porque o de teoría xa o tiña feito, aprobado, na escola de náutica. Pero de nadar na nai de la China, que iba para a fonda, colleu sin iba máis. Entonces mirou un para o outro, que se fora hoxe non era así. Mirou un para o outro e dixe, é que facemos con ela? Bueno, pero ti sabes nadar algo, non? Se home non son Star Williams, pero móvome ben, do demo. Nada. Se me meto na agua vou para o fondo de todo. Non sabías nadar Nada, absolutamente non. Pero bueno, foi difícil traballar no mundo do mar, Non foi rodeada de difícil homes, traballar, Cristina. sendo muller, non? Non. Foi difícil que me deran a libreta. Eso foi o máis difícil para min. Eu tuve que botar cara á ayudantía de Marina de Villa García de Arousa para que o señoriño, que era un retrógrado, que estaba ali de ayudante en Ribeira, me dese a libreta. Porque solamente facía dicirme, é que vas facer ti un barco de homes. E usted que le importa? Eu teño os meus dereitos. Ou eu só vou a luchar por ser igual aos homes para beber e fumar. A mí eso non me gusta. A mí gustame traballar no mar. E ao final, sí, eu fui a Villa García. Eu de Villa García levantou o teléfono e dixo a esta señora, dile usted que le ten que dar. Derma e le sacou. Bueno, pois foi un pouco complicado, pero bueno, sí, pero foi unha lucha, pero conseguido. Sí, pero sabes, eu me tuve que poñer un pouco firme e non era así. Non tiña por qué. Susana, no teu caso, neste caso na enxeñería informática, falabas fai un momento, non, que decías que hai este estereotipo de que os homes son mellores que as mulleres. Sí, que se lles dá mellor, que... Bueno, a verdade é que hai moito estereotipo, non só de que os homes son mellores, senón que en xeral somos frikis e somos dunha forma que non é, verdad? Entón, ao final, co traballo, co vou facer, eu creo que se demostra. Bueno, en principio, eu non vivín así circunstancias moi graves. Sí que teño coñecido historias de compañeiras que indo a congresos, por exemplo, que pensaban que era azafata do congreso e cousas así, pero eu personalmente non as vivín. Igual que tampouco vin que fui un árbitro de baloncesto, aí as mulleres árbitros de baloncesto contanse con manos cos dedos da man. En xeral, tampouco. A verdade é que teño que dicir que o ben fui privilexiada nese sentido tamén. Ao final, eu centrábame no meu, as circunstancias externas pois non me afectaban. Pero bueno, que é moi necesario que haxa mulleres tamén por suposto, na informática. É fundamental. A diversidade en xeral é moi necesaria, sobre todo en estas equipas que traballamos de forma multidisciplinar e que todas as visións son necesarias para encontrar solucións mellores, que ao final o que facemos os informáticos, os enxeñeiros informáticos é iso, é desenvolver solucións a problemas. Entón, con diferentes puntos de vista, sempre a solución vai ser mellor. Sen dúbida. Inma, falábamos fai un momento, 16 anos, primer viaxe soa, fuche polo todo o mundo, 62 países, non? Recorreche? Sí, máis ou menos, sí. De tan noviña, e ti soa,
imagínome que tes algo que contar de momentos a mellor complicados, porque máis que nada polo feito de ser muller viaxando soa tan nova, non xustificando ni moito menos, quero decir que me contache que tiveche algún... Sí, desgraciadamente non é todo tan bonito como parece, non? Chegas a outras culturas, vas desinformada porque eres moi noviña, como ti dices, quizás non liche todo o que deberías, haber lido sobre o sitio, sobre a cultura, e atopaste en situacións pois, que poñen en risco a tua vida ou a comprometen, non? De algunha maneira. E claro, eres unha presa moi fácil, non? Despois xa a experiencia pois faiche pois camiñar de outra maneira, cando vas soa, pois xa levando, sabes, un foco e non parecendo tan parviña, tan turista e tan, bueno, non sei. Pois eso, evitando, non, que se produzan estas situacións. É unha cousa que lamento, e que moitos homes non teñen que lidiar con ela, non? Pero é algo que espero que logremos a miña xeración deixar mellor para a seguinte tamén, porque, bueno, son moitas as persoas que están traballando, non? Hai moitas aplicacións de seguridade da muller, moitas historias que están, educación, se está traballando tamén moitísimo para que estas cosas non sucedan, pero ainda moitísimo camiño que percorrer. Percorrer, claro Sí. que sí. Moito, seguro. Moito. E vamos sempre, como decimos, por bo camiño. Teño que enfadarme un pouco, vale? Teño que decírvolo, sí, porque Susana, Gloria, non fixechedes o Camiño de Santiago, vale? Eu non tuve tempo, Iba Cris. a decir, a Gloria yo permito. Porque... Eu non tuve tempo, miña reina, que me dera a facer. Agora es tarde, non hai remedio. Bueno, xa che dixen onte que, porque, bueno, ten un problema de cadera e que non pode facer... No, agora son 77 anos, no, que va. Bueno, pero xa lle dixen que podías facelo a Ainda que vela. veña o Papa de Janchete comigo non vou. Pero bueno, hai moitas maneiras de facer o camiño, a vela, que aparte estás no teu hábitat, vela? no mar, claro. Hombre, claro para iso que teño sí. que ir á escola primeiro, para lear. Pero bueno, no teu caso, Susana, non pode ser, porque mira, hai moita xente... Eu son de Santiago. Claro, eso dice moita xente, que son de Santiago, ir camiñando hacia a túa casa, pero claro, ver os peregrinos que chegan con tanta felicidade, con tantas ganas, non vos dá así un pouco de decir, pois quero vivir a experiencia que están a vivir esta xente, non? Pero mira unha cousa, Cristina. Isto vémolo, tédenos tan ben informados a todos. Que vemos na televisión perfectamente antes do sofá. Non pode ser. No, pero eu creo que hai que vivilo. Sí, eu xa estou Eu viví xa tantas convencida, cousas que... Eu estou convencida xa. Sí, que vas a facer, non? Tedes tempo, vos tedes tempo. Ela xa me dixo que ahora que está vivindo fora de Santiago, Ahora que xa agora xa ten- non hai excusa, que hai que facer o Sí, sí. camiño, sin dúbida. Bueno, aquí unha experta do camiño, eres Bueno. ti, Inma. O primeiro que fixeche con 13 anos. Con 13 anos o meu pai agarrounos a min e a meu irmão e puxonos a camiñar o camiño norte, non atopamos a ninguén ata que chegamos a Arzúa. Entón, bueno, chuvia, lembrome dunha etapa de case 40 kilómetros, o meu irmão con 10 anos, bueno, imagínate. Esa primeira aproximación ao camiño foi un pouco ruda, se queres, pero tamén serviu para sembrar a semilla, non? E despois foron en diferentes ocasións da miña vida as veces en que volvei a tocalo, non? Estiven en diferentes etapas do camiño portugués, tamén, bueno, na súa variante da costa, vale, e tamén do interior, tamén dende o Porto ata Galicia e despois noutra ocasión dende Baiona ata Santiago. Despois fixen co meu compañeiro o fragmento que vai desde Fisterra ata aquí, ata Muxía, que foi preciosísimo, cunha parada en Lires. Fixemos 2 etapas moi cómodas de 15 kilómetros. Este ano fixen os últimos 100 e pouco kilómetros dende Sarria, do Camiño francés. Así, fúxenme como obxectivo, non? Este ano dixen, bueno, vou facer, xa que temos un ano xacobeo doble, 2021-2022, vou facer un camiño dende cada unha das 4 provincias galegas. Facíame ilusión. Que pasa? Que a vida pasa, quedeime embarazada. Entón, vai ter que esperar un bocadiño, non? Pero está aí o proxecto e nada, facer o inglés dende Ferrol ou Coruña, facer un dende a provincia de Ourense, retomar o portugués pola provincia de Pontevedra, e se cadra volver a facer ou o do norte ou o primitivo, non? Que pasan pola provincia de Lugo. Claro, que son a maravilla. Temos que aprender moitísimo Ai, de que Inma. suerte. Temos que aprender dela. E aparte Bueno, que, se facedes moitos retos, non? No vosso blog. Este é un deles que tiñas aí pensado facelo. Sí.
Pero bueno, despois de dar a luz nunca se sabe que podes ir cos nenos. Por que... suposto, queda un ano enteiro Por iso. de Xacobeo, así que aí a temos. E tampouco fai falta facer o camiño cando é o ano Xacobeo. Estamos aquí Non, e mellor témolo... lévalo na mochila, porque cando crezca un pouquichín máis xa, Despois eso aí é xa moito máis complicado. difícil. Si É ela moito vai máis legal, como difícil. levou o seu pai a eles. Pero é mellor Ela vai cando é legal. bebé, está aquí a... non se entera. Xa os contarei a ver que Xa pasa. fala por experiencia, porque ela ten 2 fillos e tamén agora sería complicado, non? Sí, eu deixei de viaxar por eles. Hai nenos que cos que podes viaxar e outros que é máis non. complicado. Bueno, contábasme que cando que estuveche coa túa filla, bueno, o máis pequeno co fillo, que cantos meses tiña? 3 meses, que te veches que ir a traballar fora. Sí, eu estive coordinando un proxecto europeo, entón tiven que ir a Bruselas, á reunión inicial, tiven que levar a pequena de 11 meses, porque estaba con lactancia materna e tiña que levala. Coincidín ali cos ataques estes de Bruselas, era o día que volvía de volta. E logo, no medio do proxecto, tiven que ir a Palermo tamén, era o neno 3 meses. Eu estaba ali coa revisora do proxecto, e o neno que está co meu marido, berrando que quería comer no pasillo, porque eu estaba escoitando os berros e dicía, creo que temos que facer un receso, porque é así, é dicir, logo a vida cambia moito. A vida pasa. Bueno, tamén me contabas, Susana, que cando foi este parón por a pandemia, non? No confinamento, que tamén foi moi complicado, non? Traballar Eu non quero recordalo, paso palabra. Para min esos meses foron horribles. Cos nenos en casa de 2 e 4 anos, dar clases en directo, eu xa non me atrevía, porque iban a aparecer por aí os nenos en cámara, non? É dicir, Pues eu non grababa, paso palabra, que non quero recordar. clases pola noite despois de Sí, ás 2 da mañá grababas clases, porque durante o día era imposible, era imposible. E, bueno, como vivichedes vos este parón? Bueno, non me quero imaginar, Gloria, ela parada na casa. No. No, xa sabía eu. Para nada, eu teño unha horta bastante grande. Bastante grande. Para min sola, eu limpín a horta de rabo a cabo. Sí. Pois mira, fixerme falta 7 tractores para levar. Carai. Imagínate como é a horta, o que fixen eu sola. O sea, que aproveitache ben ese Aproveitin ben, bueno, estaban as miñas anchas. Sin falar con ninguén, assim, nada máis que o meu cantaruxo e ala. E no vosso caso, no sector do turismo, que imagino que nese momento pois foi un pau moi grande para vos, como vivichedes? Bueno, as páxinas vistas mensuais baixaron a mínimos históricos, pode dicirse, vale, porque ninguén buscaba viaxes, non? A xente buscaba como facer pan ou comprar cousas por internet e estas historias. Entón, evidentemente, sí que foi un pau, non? Entre comillas. Pero foi tamén un tempo que eu personalmente agradezo moitísimo, porque sempre está ben non parar ese espacio que se crea, sobre todo se tes a sorte de que a pandemia non te salpicase con ningún caso así moi cercano como tiven eu, que non teño que lamentar ningunha historia. Pois ese foi un momento especialmente bo, non? Pois para pensar, replanear como retomar as cousas despois cando nos deixaran volver a sair. Tamén catapultou, se queras, un pouco máis pois este caliz de sostibilidade que lle estábamos dando dende hai tempo, porque claro, está claro que leva falándose moito tempo, non, do boom do turismo que vai vir, o turismo de venganza que lle chaman despois da pandemia, pero as cousas hai que facelas ben, non podemos volver a sobreturismo non que tiñamos e as masificacións. Entón, bueno, pois aí hai un reto grande non que traballar. Nós, aínda que somos pequeniños, pois tamén non a maneira de xestionar os contidos, e tamén comentaba antes de dar á audiencia non o que quere, o que pedían, bueno, pois foi moi interesante, non? Un período para aprender, para reflexionar, do que eu estou personalmente moi agradecida. Bueno, Que diferencia se tes fillos ou non? Sí. Desde luego. Bueno, pero a raíz tamén da pandemia hai cousas positivas no teu Sí, caso, o proxecto sí, de COVID sí, Vents, fálanos dela, a ver. Sí, claro, encérranos na casa, entón eu creo que todo o mundo quería colaborar de alguna forma, entón nos os científicos intentamos tamén, na medida do posible, facer algo. Entón xuntámonos microbiólogos, estatísticos, xente moi diversa, inxenieros informáticos, inxenieros de camiños, traballamos en diferentes proxectos. Un deles, efectivamente, o de COVID Vents, que foi a monitoraxe das augas residuais, a través das augas residuais, do que vai polo retrete abaixo,
para intentar evolucionaba a pandemia, os casos activos, as diferentes variantes, alfa, delta, foi un proxecto, é un proxecto que todavía está activo, que, bueno, que creemos que axudou bastante pois, a dar información ás autoridades sanitarias, de ver como estaba en cada momento a pandemia. Además, a información real, porque tamén era posible detectar asintomáticos que non chegaban aos hospitais, non era posible analizar e ver que estaban co virus, porque as augas residuais din todo sobre nós, incluído pois, se temos o virus dentro ou non. Pois mira, esa pues, unha das cousas positivas tamén que podemos sacar en ese caso. Sí, eu é un dos proxectos que máis me ten reconfortado como científica, porque ves que reflicten na sociedade. Claro, por suposto. Bueno, falemos agora dos plans de futuro. Inma, ti dices sempre que eres unha afortunada, e estabas dicindo fai un momento, non? Poder traballar no que che gusta, no que disfrutas, no que levas facendo toda a vida, pero que lle pides máis á vida? É moito pedir seguir así durante unha tempada longa. Pois pido eso, pero tamén, bueno, no terreno personal, por suposto, seguir traballando en turismo, no que me gusta, non? En marketing digital e todas estas cousas, pero tamén lle pido, pois, no ámbito de, pois, eso, de ser muller, que podamos seguir tamén traballando para que as xeracións futuras poidan disfrutar do que nos disfrutamos, pero dunha maneira máis segura e mellor, non? E finalmente, pois mira, para o Camiño de Santiago, pois xa que nos ha tocado custodialo, non? Este patrimonio cultural que vende tan antigo, pois eso, xa non digo melloralo, pero bueno, custodialo e mantelo, non? Ata que os seguintes recollan o testigo e poidan seguir con el, non? Porque vai para largo, vai para largo. Sin dúbida que sí. E Susana, contame, cales son os teus plans de futuro? Bueno, eu vivo moito no presente, entón, bueno, simplemente seguir así, efectivamente, pensar, bueno, nos que veñen no futuro, no? Deixarlle o mellor que poidamos, de cara tamén na profesión que eu teño de enxeñería informática, pois que sigamos, no, facendo esta transferencia á sociedade, no, que é tan importante de solucionar os problemas, de ser capaz de solucionar e mellorar un pouco a vida das persoas, sempre desde incorporando a visión real das persoas e a ética, que sempre estamos hablando da transformación digital, pero tamén responsable, sustentable e ética, non? Creo que é tamén moi importante, e disfrutar do camiño da vida. Oxalá poida chegar a dicir que vivín tanto e tan, bueno, con tantas experiencias boas, malas, de todo, pero que aprenda do camiño cando sexa xa bisneta, digo bisaboa, non? Aí está. Pero bueno, eu estou segurísima que terás tamén esa vida porque esta muller tampouco para. Eu xa lle digo de onde saca o tempo. E cando me dixo fai un momento que tamén xogar ao baloncesto, fora árbitro, que non sei. A vida hai que vivila. E, para exemplo, a de Gloria. Sin dúbida. E Gloria, Dígame. mira, o primeiro que che quero preguntar antes de nada é cantas medallas ganache na túa vida, nadando? Nas conti nunca, pero teño moitas, te aseguro que teño moitas. Te sorprenderías. Porque me decías que a cada competición que ibas, sempre ouro, traía plata, medalla. ouro... Sí, iso é verdade. Increíble, increíble. Traballei moito para traelas, non as daban, Eu iba ás 7:30 da mañán para a piscina hasta as 2 da tarde. Hasta as 9 da mañán, perdón. Ás 9 da mañán iba para limpar casas e despois volvía para a piscina ás 2:30 da tarde hasta as 7 da tarde, hasta que facía os 3.000 metros. Carai. Eu nadaba 7.000 metros ao día, nesas horas compartidas. Con cantos anos? Pois con 60, xa. Claro, de que non estamos falando de que o fixeras con 30 ni con 40. Eu non sabía nadar, nadiña. Carai. Bueno, eu vouche preguntar que lle pides a vida, pero vou adelantarme. Esta muller, Gloria, que a temos aquí ao noso carón, o seu soño é poder ter a posibilidade de ver a costa galega dende o aire, pero non de calquera maneira. Era non lle vale que vayamos a ir un helicóptero calquera que a leve, non. Ela quere ir con alguén moi especial. Sí. Conta cal é o teu soño, porque dice que é o último e o único que lle falta por vivir. É o último que vou a pedir, sí. Contanos. Bueno, vou a pedir dúas cousas, vou me adiantar eu a túa pregunta. Eu a vida, porque xa sei que está isto acabando, que os minutos na televisión son así. Eu a vida pídolle o problema que estou vivindo agora,
que a miña persona de 68 anos, de casada, se solucione. Estou no pasando moi mal. Solo pido que Dios lle dé unha oportunidade duns aniños máis. Eu que poda estar ao lado del para cuidar, vale? E posto que quero, pois mira, sí, quero ver a costa de Galicia toda, como a mí me gustaría vela, como al tempo, como fora. Pero quero ir con Calleja, No helicóptero de Calleja. Sí, claro. Sí, claro. Non lle vale calquer outro. Non, outro non. A ver que se traen un con arra da ruta, a ver. Non. Quero vela así, é a miña ilusión. Non me gustaría morrer sin vela. Sei que iso non está ao meu alcance, pero eu sempre que podo teño unha ocasión de pedilo, pido. Se alguén é capaz de solucionarme o problema, agradecelo na alma. Eu tiña outra ilusión antes que este. Tirarme desde un avión en paracaídas ou facer puenting. Puenting non me deixou facelo o meu médico de cabeceira. Pero do paracaídas conseguino. Con cantos anos, Gloria? Ai, mi madre foi outro día. Haberá 3 anos ou así. Carai. Carai. Sí. E como foi a experiencia? Levaronme a Portugal, maravilloso. Eu cheguei á terra, fixen o que me mandaron, jornear os pés, estirar para lá e para cá, eu fixen o que me mandaron. Cheguei á terra e fixen como a papa, cupa arriba e biquín o chan. Aquilo para min foi o máis que me pudo pasar nesta temporada. Agora, o que lle pidín á vida, xa me conformaría con eso só. Non me quero emocionar, pero as emocións tamén son necesarias. Pois claro que sí. E o demais, pois ir con Callejiña. Pois aí queda a petición de Calleja. Por Dios. Que nunca se sabe que nos pode estar mirando. Ese sería para min o máis e millor. Levou a outros que tiñan moitos cartos para facer o viaxe, como os que van á Luna, que teñen cartos e cartos. Eu se pido de ir á Luna teño que pagar, que non teño. E para pedir con Calleja, pois tamén mo teñen que pagar, que non teño. Pois aí queda dito. E o que si tamén queríamos decir unha cousa de Gloria, é que aparte, bueno, pois, de ser pioneira na pesca de altura, de ser nadadora, gañar premios por todas partes, campeona, etcétera, durante eses anos que estivo no barco deixou en terra 2 fillas pequenas. A verdade é que foron momentos tamén moi duros na túa vida. Non os desexo a nadie. A nadie. Deixen unha con 3 anos e outra con 4. E a primeira vez que salín, vin aos 3 anos de volta, de vacacións. Aos 3 anos, o meu marido xa levaba, non sei xa o tempo, os meses que levaba no barco. Pero como non era como ahora, que vas 2 meses e ves outros 2 tacas, ti ali entrabas e non sabías cando salías. E que facías, Gloria? Porque ti había unha maneira, pois, para aliviar esa pena que tiñas, que facías? Contanos. Pois que facía? Escribía poesía. E hoxe nos traes unha poesía desas. Non é desas, non. Pero unha sí que nos traes. Si traen unha que lle escribín para unha chica, máis ou menos da miña edad, que morreu fai 4 anos, de repente, que eu son a presidenta do Club de Terceira Edade de Ribeira, e ela era a miña tesorera, e un día, ás 8 da mañá, chamarme para me dicir que Lola nos había deixado. Eu, como cando teño moita pena, desarrollo este don que me dou Dios, porque para min é un don, porque sin saber ler ni escribir, imagínate ti. Ponche dicir que non podo escribir en galego, que non sei rimar, digo cho todo. Pois eu tuve que escribir para Lola. Pois queremos escoitala. A ver se non choro moito, porque que me perdonen os que me oyen. Cuando la madrugada arrullaba el silencio y la ciudad de Ribeira dormía solemne y armoniosa, apareció la muerte en forma de Cupido, en una estrella brillante y poderosa. A veces, la muerte parece alegre, romántica y mimosa. Te contagia la dicha de no sufrir y dejas que te lleven a un paraíso de felicidad interrumpida. Otras veces, llega dolorosa, complicada, oprimida, y de repente, murmullos ahogados presienten la partida, mientras distraída tu mente desatina.
Cuando bien alegre y con loca algarabía, retuman tus oídos poemas de rica fantasía. Es el amor a Dios que te prometió otra vida. Mas nosotras, Lola, no quisiéramos tener este corazón tan ferviente, porque fue tan fácil creer y es tan difícil no tenerte. Te fuiste como la rosa, alegre, feliz y convencida de que al fin llegaste a la tierra que el Padre te tenía prometido. Qué bonito. Gracias. Moitísimas gracias, de verdad, Gloria. Gracias a vos por deixarme ler. Gracias, de verdad. A verdad que é unha maravilla e non podríamos ter mellor cierre. Eu xa sei, pásanos sempre igual en Xacobeo Peregrinas porque créanse uns ambientes tan especiais, tan máxicos, e máis tendo mulleres pois, como as convidadas que temos sempre, que son mulleres fantásticas, mulleres emprendedoras, mulleres loitadoras, mulleres, como decíamos ao principio, mulleres referentes, como sodes vos. Percorrimos o vosso camiño vital, moi pouco, porque a verdade é que temos o tempo que temos, pero sí que fixemos aí unhas pequeñas pegadas polas vosas vidas, camiños diferentes, camiños, pois, a vida dunha persoa que traballou no mar, dunha enxeñera informática, de unha persoa que traballa no mundo do turismo e dos viaxes. Parecen diferentes todos, pero teñen moitísimas cousas en común. Esa grandeza de ser muller e de ser mulleres referentes para todos. É verdade que é unha auténtica maravilla coñecelas e telas connosco. Damas e cabaleiros, eu solamente vos podo dar as gracias, primeiro a elas, porque Gloria, Susana, Inma, moitísimas grazas de corazón por compartir a vos, por compartir connosco pois as vosas vivencias. Grazas a todas as persoas que nos estades a seguir a través de internet e, como non, a todas as persoas que estades hoxe presentes aquí, que é unha maravilla ver esta sala chea de xente. Espero que disfrutarades tamén vos. Grazas, alcalde, tamén, por acollernos aquí, a concelleira tamén, moitísimas grazas. O que podo dicirvos, que non nos falledes, que no mes de novembro temos outro encontro de Xacobeo Peregrinas, así que vos quero ver ali. E o que sempre digo, non deixedes de facer o camiño, vale? Así que vémonos. Intentarémolo. Intentarémolo, claro que sí. Moitísimas grazas e deica o seguinte encontro de Xacobeo Peregrinas. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en la sombra, avanza, avanza. Camiña a Galicia. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en la sombra, avanza, avanza. Camina a Galicia.